Bueno, boas noites a todos. Damos comezo entonces esta sesión ordinaria do Pleno do Concello de Boqueixón convocada para o día de hoxe, mércores 10 de marzo de 2021, para as 20 horas. Punto número 1, empezamos por a aprobación da ata da sesión plenaria que tivo lugar o 20 de xaneiro de 2021. Outra cousa, enviósenos a todos a ata deste pleno, mas a ata do seguinte pleno que foi un pleno extraordinario, que por un erro que creo que foi de secretaría, pois olvidouse de poñer, de facer constar aquí que esa ata tamén estaba para aprobar. Entón, deixámosla para o seguinte pleno, que vai ser que para a semana que ven usted outro pleno, todos deixamos a ata do pleno do 7 de febreiro, que creo que foi que se vos enviou tamén xa, e xa a metémola para o próximo, para o vindeiro pleno. Vale. Ten a palabra o portavoz de Veciños. Ben, boa. En primeiro lugar, e antes de empezar coa acta anterior, pois no meu nome persoal e no nome do Grupo Municipal quixéramos mandar o pésame á familia de José Luis Penalata, que foi exconcelleiro da corporación, e agradecer tamén á alcaldía o aviso que nos fixo do seu pasamento. En segundo lugar, quixéramos que as preguntas que foron por escrito, porque están formuladas verbalmente e as respostas están na videoacta, pero as que nos foron transmitidas por escrito non aparecen na acta e consideramos que sería máis correcto de que apareceran na acta tanto a pregunta formulada como a resposta por escrito que se fixo despois. Nada máis. Entón facemos o seguinte, incorporamos as respostas que se deron ás preguntas anteriores e aprobamos as dúas atas no seguinte pleno. Como vexades. Eu creo que vai mellor porque senón hai unha parte do pleno que non está contemplada en ningún sitio. Vale, entón incorporamos as respostas que se vos enviaron por escrito a ata, entón aprobamos as atas entón para o pleno da vindeira semana. Vale? Perfecto. Ben. Vale. Segundo punto da orde do día é desafectación do camiño con número 1128 entre as parcelas 245 e 246A do polígono 3 da zona de concentración parcelaria de Vigo Lamas. Resolución do recurso de reposición ao acordo do Pleno do Concello de 14 de 11 de 2018. Se pudestes botarlle unha ollada a todo o expediente. Ou unha solicitude por parte duns propietarios dicindo que había un trozo de camiño que era privado cando realmente é un tramo de camiño despois de comprobacións por parte da arquitecta municipal e dos servicios urbanísticos municipais de que realmente existía un camiño, era estreito, pero é un camiño que é público. Entonces, houve unhas alegacións e un recurso por parte de dous lindantes. Entón, o que vamos a tratar de fazer é facer unha estimación parcial estimar a alegación que fai o veciño de Senande, Fernando Camilo Casal Munín, con entrada no rexistro o día 28 de 12 de 2018 contra o acordo do pleno ordinario de 14 de 11 de 2018 polo que se notifica a desafectación parcial do camiño número 1128, rectificando as medidas do camiño público no que notamos entre as fincas 245 e 243A, que son 60 metros de longo e 3 metros de ancho. E segundo, estimación parcial do recurso de reposición interposto por Marina Casal, no que se estima tamén parcialmente con incorporación novamente ao dominio público do tramo do camiño 1128 entre as fincas 245 e 243A do polígono 3 da zona de concentración parcelaria de Vigo Lamas, 60 metros de longo e por 3 metros de ancho. Este acordo ponlle fin á vía administrativa e contra ele poderán interpor recurso contencioso administrativo no prazo de 2 meses contados dende o seguinte ao da súa notificación e publicación conforme a Lei 29/1998.
Ten a palabra o portavoz de veciños de Boqueixón. Ben, o acordo do pleno é do 14 de 11 do 18. 18, sí, sí, está Na convocatoria para o 19. no encabezamento, no encabezamento está mal, pero sería a data é solamente do ano 18. Simplemente que nese pleno foi onde se fixeron 4, se non recordo mal, son 4 modificacións ao inventario de camiños, un inventario de camiños que está feito con bastantes deficiencias, como se explicou no seu día, e o que sí que o único que queremos, con independencia non nos vamos a opoñer a este punto, pero o que sí que nos chama a atención é que sendo do pleno do 28 do 12 do 2018 e habendo unha alegación, do 14 do 11 do 2018 e habendo unha alegación do 28 do 12 do 18 e o recurso de reposición do 4 do 1 do 19, o 10 de marzo de 2021. O sea, parece-nos que merece unha explicación, porque non é normal resolver algo con 2 anos e medio casi de diferencia. A verdade é que é un período suficientemente amplio como para poder resolverlo e agora resolverlo perfectamente en unhas boas condicións. É unha resposta que non me esperaba. No, pero bueno, para ser un... Xa, bueno, falando en serio, digo, se pasou algo polo medio, porque non é normal resolver con 2 anos e pico un recurso de reposición, non é normal. Entonces, o que nos gustaría saber é que pasou neste tempo para non ter resolto antes. Houve que requerir bastante documentación, porque a documentación que estaban aportando maiormente non estaba aportada suficientemente justificando totalmente todo o que se pretendía. Entón, por parte tanto son 3 afectados, digamos, o que quería o camiño, digamos, para él, e os outros 2 que son os que querían que o camiño se mantuvese. En principio, según o Concello, era un camiño de 4 metros, e realmente é un camiño de 3 metros, entón, houve que justificar bastantes cousas, entón, houve tamén bastante parálisis administrativa en tema de recursos durante un período importante de tempo aquí no Concello, entón, hasta que hora, por fin, interferiría o técnico de urbanismo, o asesor xurídico, por súa fin, se deu sacado isto para adiante. Vale. Tengo a palabra o portavoz do Grupo de Goberno. Ben, boas tardes. Se me permite, tamén, tal como dixo o portavoz do Grupo de Veciños, quería transmitir, digo se me permite, en nombre do alcalde desta corporación o noso pésame á familia de José Luis Penalata e recoñecer pois a figura de quen foi concelleiro e lle dedicou pois anos da súa vida á labor pública neste Concello de Boqueixón. E con respecto a este punto, pois á vista do informe técnico e das consideracións xurídicas, descoñecendo pola miña parte cales foron todos os pasos na tramitación deste expediente, pois non temos nada que obxectar a ditos informes e votaremos a favor a proposta do punto. Bueno, entón, procedemos á votación deste punto. Votos a favor? Penso que todos. Unanimidade, se aproba este punto. O terceiro punto da orde do día é elección de xuíz de paz do titular do Concello de Boqueixón. Vamos a ver, poñemos en antecedentes. Resulta que ahora notificacións por parte do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia que tocaba, digamos, renovar o posto de xuíz de paz deste Concello. Creo que se fixo toda a tramitación conforme dándolle publicidade suficiente en todos os boletín oficial da provincia, na páxina web, en todo eso,
e se presentaron, creo que como tedes na documentación, 3 candidatos. Acompáñanse todos os méritos que foron eles que aportaron a cada na documentación justificativa para a presentación como candidatos, e por parte de aquí do alcalde, que non é realmente do grupo do goberno, é do alcalde, propoño a candidatura, aceptar a candidatura de Julio de Besa Regueiro, que é o actual xuíz de paz. Non é por nada, por outro, máis que posiblemente a efectos dos méritos de cada un dos 3 que se acompañan, digamos que poden ser os 3 moi parellos. Pero Julio é de Boqueixón, e os outros 2 candidatos ningún é de Boqueixón. Entón, precisamente, eu considero que o candidato máis aceptable para ese posto ahora mesmo debería ser continuar con Julio de Besa Regueiro como xuíz de paz. Dou a palabra si está o portavoz de veciños que diga o seu parecer. Ben, nós tampouco nos negamos, incluso non vamos a apoiar a proposta da alcaldía, pero que sí que non quixéramos que caera en saco roto son os criterios que tiña o pleno da corporación para facer, non para escoller, sino para ordenar os candidatos, non? Recordo que a baremación que xa poñía que o non residente en Boqueixón en caso de haber residentes que se descartaban os non residentes. Esos eran os criterios do pleno. Despois acreditábanse por méritos académicos, estudios primarios ou grado escolar, estou lendo a acta do ano do 16, 1 punto, por licenciaturas 2 puntos, outros méritos, curso de doutoramento 0,5, actividades participativas públicas 1 punto e outros órganos de participación cidadán 1 punto. Se baremábase eso. Certo é que no pleno do 16 do ano 16 de novembro, pero non teño agora aquí a data adiante, fixemos unhas aportacións que non vou a repetir, e o que nos gustaría era de que seguiran existindo estes criterios simplemente para intentar darlle unha forma de elección un pouco máis transparente, como debe ser, aínda que non é obligatorio, que o alcalde pode escoller a quen queira, e o pleno ratifica pois tamén a quen queira. A nos parecenos máis normal que existan os criterios de selección que sexan un pouco obxectivos. E neste caso si vamos a votar a favor da proposta da alcaldía. Pois, por parte do Grupo do Partido Popular, ata onde temos coñecemento, pois consideramos que o desempeño do posto de xuíz de paz nos últimos 4 anos por parte de Julio de Besa foi máis que correcto. De feito, non temos constancia nin por escrito nin de forma verbal de que houvese ninguna queixa. Efectivamente, as 2 candidatas e o candidato que se presentaron para a elección deste posto entendemos que reúnen os requisitos e serían perfectamente válidos. Tamén consideramos que a experiencia de Julio de Besa, a súa dilatada experiencia e trayectoria e o desempeño durante estes últimos 4 anos, pois, desde o noso punto de vista, convirten no candidato máis axeitado para desempeñar este posto, sin desmerecer para nada os méritos e as capacidades das outras 2 candidatas. Por lo tanto, vamos a apoiar a proposta da alcaldía. Moi ben, procedemos entonces a votación. Votos a favor da candidatura ou do nomemento de Julio de Besa Regueiro como xuíz de paz do Concello de Boqueixón. Todos. Unanimidade. Sí. Agora, na parte de control da actividade do Concello, temos o punto número 4, que sería a toma de razón dos reparos de legalidade da Secretaría de Intervención Municipal ditados entre o 15 de xaneiro e o 5 de marzo de 2021. Non houve ningún reparo que levantar neste período, entonces nese punto non hai nada que dar conta.
Eu quería facer unha puntualización. Se o secretario pode facer o informe igual que fixo no pleno anterior, de que non existe ningún tipo de reparo. Sí, no hay ningún problema, ¿eh? Pensé que estaba hecho, la Vale. verdad. Eu tamén tampouco non vi. Non, na documentación creo que non viña, salvo que se me pasara. De mañana, vale. De acordo, de acordo. E o punto número 5 sería toma de coñecemento da resolución da alcaldía ditadas entre o 15 de xaneiro e o 4 de marzo de 2021, que tamén se vos pasou unha relación de todas, e tamén se vos enviou o libro todo, un tocho grande de todas as resolucións e todo desde o ano todo o ano do pasado, non? Foi o que se mandou. Non, isto sí. Eu El listado era desde el último mes, pleno ordinario. El listado no, el texto. isto. Sí, era desde o 15. Eu tocho Non, grande. Son todos estes, 424 follas. 244 follas, Sí, non son... que son os que hai desde o 15 desde 4. Desde o 15 de xaneiro ao 4 de marzo de 2021. Sí, sí. Si hai algunha consulta específica sobre calquera deles, pois eso, sabedes que está a vosa disposición a alcaldía para o que cuidades querer aclarar ou o que sexa. Nos gustaríanos que pode ser que nos los mandaran directamente. Non hai moi ben. Perdón, non te oímos. Digo que no caso dos decretos da alcaldía, pois preferimos de que nos los mandedes mes a mes, desde a intervención, en vez de esperar ao pleno. De mandar todos os do mes tamén. Vale, non hai problema. Pensé que eso que os estaba mandando. Meterse, no, pois non... Vale. Antes se mandaban, non mes a mes. Sí. Vale, pues no te preocupes. A partir de ahora, el día 1 ya os nos mandamos automáticamente. Non nos atopamos con este tochazo antes do... Vale, no hai problema. De acordo. Entón, agora, o punto non sei se hai algunha moción. Tedes algunha moción para discutir agora? No. Entón, pasamos ao punto número 6, que serían rogos e preguntas. Eu aí sí que tiña dúas cuestións moi rápidas. A primeira ten que ver sobre a reunión coa traballadora social, que se nos dixo no pleno de febreiro, de que íbamos a ter unha reunión coa traballadora social para ver os criterios do post-plus adicional 1-2021 para gastos extraordinarios do exercicio 2021, e non sei se esqueceu, non, falei con a traballadora social deso, para que non tuvo bastante liada e tivemos outra reunión e non se pudo convocar. Recordo de mañán, xa que mañán concretamos unha data para quedar con vos. Vale, mañá sin falta queda unha data. Vale. E a segunda cuestión ten que ver sobre se o Concello de Boqueixón prevé sacar algunha convocatoria no ano 2021 de axuda ao comercio, empresas e autónomos. E facer unha proposta adicional, xa que non se exoneran os impostos municipais, a través de subvención nos propoñemos de que neste 2021 pois todos aqueles profesionais tal, pois que non exonerarlle din subvención aos gastos municipais, é dicir, auga, saneamento, IBI, axudarlle a pagar as cotizacións sociais. Creo que sería xusto e que o Concello ten capacidade económica pois para facer un pequeno desembolso e axudar un pouco ao comercio que non peche. Porque o peche dun comercio en Boqueixón é unha tragedia tanto en xente como en servicio. E non podemos permitirnos o de perder máis servicios, ainda que o estamos perdendo todos os días. Atendendo, tomamos nota diso que nos acabas de propoñer,
e como no próximo pleno pa semana que vamos a ter a Comisión de Contas, trataremos nese momento de dar resposta con feitos a esa proposta. Vale. Moi ben, eu só lerei esas dúas cuestións, pero Iván tiña algunha cousa máis, e Ángela tamén, e Mari Carmen. O que queira falar que lle deo, abro o micro. Abride que eu peixo. Ola, boas tardes a todos e a todas. Ben, as miñas cuestións son varias, entonces eu, se queredes, mándolas por escrito, e dáselle resposta por escrito e que consten na acta e iso, non? Foi o que, bueno, digamos, son 6. Unha delas, por tratar algunha delas, no pleno do 25 de 11 do ano 20, é dicir, fai máis de 3 meses, todos aprobamos por unanimidade a concesión da honra de fillo adoptivo do noso Concello a título póstumo a don Pedro Pérez Pérez, así como nomearon a comisión formada por 3 membros da corporación, os funcionarios do noso Concello, para tramitar e elevar a proposta de concesión de dito título ao pleno no prazo máximo de 2 meses. Xa van máis de 3 meses e o noso grupo, eu, que formo parte dos membros da corporación neste tema, pois non se sabe nada sobre iso. Entón, era por se está facendo ou se non se fixo. Está unha funcionaria municipal que é Rosario Iglesias recabando toda a información para preparar tratar de iniciar o expediente. No momento que teña iso todo preparado, se convocará a comisión, nomeará a comisión para levar adiante ese asunto. Vale, eu sei que estaba con ela, non digo esta semana, xa as anteriores, estuvo como ese tema, estaba buscando documentación de todo de un lado e outro para tratar de conseguir fazer un expediente, digamos, máis axeitado. Entón digo porque como puña que, bueno, que era no prazo máximo de 2 meses, por iso dicía. Outro punto é como van os trámites para a creación do centro de día entre Vedra e o noso Concello. Os trámites van da seguinte forma. En primeiro lugar, tomamos unha xuntanza, digamos, virtual, o alcalde de Vedra máis o alcalde de Boqueixón coa Consellería de Política Social, plantexámoslle todo o que se había aprobado aquí nos nosos respectivos concellos para tratar de conseguir, digamos, a súa colaboración o máximo posible para levar adiante esta proposta. As palabras son, como todos sabemos, as palabras son todas moi boas, pero fan falta os feitos. De todos modos, a Consellería de Política Social non vai moito por fazer residencias dese estilo ou centros de día, sino que ahora mesmo está máis encamiñada hacia os fogares do maior. Nós consideramos que, na que poida ser en algunha zona sería unha forma viable de atender a xente maior que hacen en algunhas zonas, para aquí, para Boqueixón e Vedra non sería a máis idónea. Entón, nós seguimos tratamos e vamos a seguir para diante ca proposta inicial. Seguidamente, tuvemos que foi hai 15 días unha reunión en Vedra, o alcalde de Vedra, o de Boqueixón, máis as traballadoras sociais dos dous concellos, para que empezar, digamos, a poñer en marcha, digamos, os aspectos máis que poden ser, non digo máis laboriosos, sino os máis importantes, que son que modelo de centro nos fai falta, por ver como que les elaboren un plan ou un proxecto, digamos, de centro de día para os concellos. Tamén aí quedamos en manter a seguinte reunión, sería tamén entre cos respectivos secretarios, e incluindo os asesores urbanísticos ou a parte urbanística dos concellos, para ver como e onde se habría, o sea, onde sería o sitio ideal para facelo, e depois como se financiaría ese centro de día.
Entón, iso ahora, seguramente, ahora a partir de marzo, non, en abril, teremos esa xuntanza a nivel de secretarios e alcaldes para poñer en marcha xa digamos, ir avanzando na tramitación, porque tamén po mes de xuño quedaron de ter as traballadoras sociais digamos, un proxecto de como teria que ser ese centro de día. A ver, eu personalmente creo que a hora de solicitar subvencións á Consellería, o lóxico é ter inicialmente o proxecto e en función disso solicitar as axudas. Porque a Conselleira entendo eu que sen un proxecto pouco pode dicir que sí, que non, pero non pode basearse en nada. Entón, eu creo que o máis lóxico é, unha vez que haxe ese proxecto en riba da mesa, presentarlo para que ela pois, aporte as alternativas ou as subvencións posibles neste tema. Entón, eu creo que o lóxico sería iso. E nada máis neste punto. É dicir, eu creo que sí que é necesario un centro de día. Creemos que é necesario porque, bueno, isto redunda na mellora de todos, dos doentes, dos coidadores principais, etc. En vez de en Boqueixón, pois a poboación, como nunha gran parte do noso territorio, pois teñen máis de 65 ou 70 anos. Entón, bueno, o lóxico sería iso. Pero bueno. Bueno, pois nada, hai que darlle, digamos, un poquinho de prontitude a iso e darlle para adiante e cando se saiba, pois solicitar as axudas que se consideren. Moi ben, así se fará. E o resto de cuestións eu creo que se poden respostar por escrito. Moi ben, pois pasa máis. Ángela. Boas noites, antes de nada, a todos e a todas. Nada, se as queredes responder por escrito non hai ningún problema. Son dúas rapidiñas. A primeira, en relación á fibra óptica, vimos que na xanela, non recordo xustamente de que mes, mantiveran os alcaldes da contorna unha xuntanza e queríamos saber a que acordos chegaran en relación á fibra óptica. Acordos son os de tratar de presionar neste caso a Telefónica para que nos instale a fibra o máis axiña posible a todo o rural. Que que Telefónica di de momento vamos ir instalando onde temos subvención, teñen subvencionado determinadas zonas que foron as que foron adxudicadas cos fondos non sei, son do fondo da Unión Europea. Entonces, de momento van a ir a onde teñen adxudicado esas zonas. E que logo, se nós tuvéssemos digamos, por exemplo, todo o Campo Rapado tuvese sin fibra, posiblemente lles interesase porque todo o mundo en Campo Rapado ten moitas viviendas, entón serían moitos posibles clientes. Pero levar a fibra a un lado, eso non lles interesa a todos, eso vai máis lento. É o que nos nós estamos a través os concellos, máis a Xunta, tratando de presionar un poquinho a Telefónica, pero Telefónica ainda tivemos o venres pasado unha reunión ca delegada Telefónica que leva o despliegue de fibra aquí na provincia e fala deso, que realmente eso que van é iso, onde teñen subvención van a instalalos, teñen un plan para instalar durante este ano 2021 o que teñen todo un Boqueixón, pero o resto, mentre non haxa máis tela, pois van ir máis despacio. O de sempre, vamos. E vos neste non é o máis, ainda se está tan desplegando ben, e parece que se vai, ao final, vai solucionar determinados atrancos que había en algún sitio, pero o resto das zonas estamos sean Serigudes, sean Loureda, sea Campo Rapado, Ledesma, onde sea, todos como temos problemas porque están facendo
levando a fibra, o que é as liñas de suministro, se chama liña de suministro de fibra, pero aínda o que é despois, o que é as liñas do despliegue, as viviendas ainda están tardando. Entón, evidentemente, todos nos queixamos de que teña que ser máis áxil tanto unha cousa, como de paso que se van facendo instalando as liñas de alimentación, que vayan tamén facendo o despliegue para que os que por onde vayan pasando que vayan se conectando. Pero está a cousa bastante lenta. É que para eles xa un beneficio. Canto antes se conectan, antes empezan a cobrar. Pero bueno. Nós estamos realmente acaso 50% das chamadas que se reciben aquí no Concello son relacionadas á fibra. Estamos de trasladando esa telefónica que exigindo yo que agilicen un poquinho que axilicen a instalación da fibra, pero a cousa vai despacio. Bueno, e a outra cuestión en relación á moción que presentastes o 13 de febreiro de 2020 da construción dunha rotonda no cruce de Vedra, Fomento respondeu? No momento que haxa disponibilidade presupostaria. Está o proxecto feito, está todo feito, pero falta que haxa disponibilidade presupostaria por parte de Fomento para fazer a rotonda, a glorieta. Vale. Nada máis era iso. Non sei. Boas noites. Mari Carmen. Non teño. Se teño algunha pasarina por escrito. Moi ben. Bueno, pois creo que tedes todos unha destas mascarillas para recoller aquí no Concello. A idea sería, o máis lógico sería que non houbese ni que andar con mascarillas, pero vamos, xa que hoxe non vos podes chegar por aquí, por si queredes que se vos fan a chegar de alguna forma, pois eso, están a vosa disposición. O CIN de Vocación está traballando en colaboración tanto co Concello de Vedra máis con Touro. Entón, hai que tratar de seguir loitando polos dereitos, por a igualdade entre homes, mulleres, homes, eso ten que ser así, por parte de, creo que daqui de todos os membros da corporación, así o tratamos de facer. Por outro lado, informamos de que a situación do COVID aquí en Boqueixón, creo que había un ainda positivo, que creo que debe ser a persona que falleceu hoxe. Boqueixón levamos nos últimos 15 días, non houve ningún contagio novo. Realmente ahora mesmo estaríamos casi prácticamente a cero contagiados. Desde un 109 que tivemos nun determinado momento a cero, pois evidentemente pasou prácticamente un mes. Creo que debemos exigir a todos os nosos veciños que sexan un pouquiño responsables a hora de todos temos dereito a divertirnos, a salir a un lado a outro, pero hai que facerlo con sentido e sobre todo manter a distancia, a mascarilla, cumprir as normas, que é o básico, creo que debemos aportar por parte tanto nós como das nosas familias. Vale. E se non hai nada máis, pois venga, despedimos a conexión hasta o próximo programa. Vale, venga, a seguir ben. Chao. Veña, hasta logo, adiós. Chao.